por favor, qué divertido debe ser vivir con Xavier Lozano. Sí. Ten que ser moi divertido. Esa non coñecía eu, é como un tubo de mergullo. Sí, claro. Entón, os buratos, con os peixes tamén. Pero o tubo é un tubo normal de mergullo. Sí, é un tubo... Hai que facer a flauta aquí para que soe. Sí. Mas, bueno, é que calquer tubo... Sí, tía, calquera tubo sacas... Para calquera. É boa música. Xavier Lozano, que é un catalán adoptado en Galicia, en Ames, xa nos visitou algunha vez. De feito, grazas a todo o que fai, con todos os obxectos cotiás, que fai música, moi boa música, xa visitache moitos países e moitos platós de televisión. Sí, tamén, sí. É o bo que ten estas cousas, tente que gustar viaxar. Pero sí. Porque te chaman de moitos sitios, claro. De moitos sitios, sí. En China estive xa 6 veces. Que é o que máis, xa saberás, que é o que máis chama a atención? Porque mira que tocas cousas que parece que en principio é imposible. Sí, hai países que gustanlles máis unha cousa que outra. Por exemplo, en China? En China, por exemplo, ti saes con un valo de obra, con unha valla. Esta que temos aquí, non? Esta. Que é das que te fixo máis famosa, é do que máis... Sí. Non. E para eles non porque os seus valos non son exactamente así. Non? Entón pensan que era unha cabecera dunha cama. Entón o tixolo que toquei outro día, un tixolo é un tixolo moi especial, porque nós pensamos que os tixolos en todo o mundo son así. Mas eles, estos tixolos con buratos, o que ven sendo a rasilla, non os ten os tixolos macizos. Entón, para eles non é tan... Dicen, bueno, pero unha escada como hai aí, sí, non? Sí, hai cousas que sí. A cadeira. A cadeira, sí. A regadeira. A ver, como é a regadeira? A regadeira é un clásico... Toca la sola? Sí. Ou co tubo? Non, sola. O tubo está para o cono de obra, vale. Bueno, a regadeira non pode faltar nunca nunha actuación de excéntricos musicais como eu. Entón, a regadeira consta de dúas partes. Que lle fixeche a regadeira? Aquí tes unha maraca. Se a alcachofa pos pedriñas, como as plantas gustalles a música, entón podes cantar e tes maracas, Moi ben, temos un. Entón, se quitas a alcachofa de aquí e fas buratos no tubo, pois tes unha frauta. Mais, hai moitos lugares, na península, por exemplo, onde se toca con a man esquerda a frauta e con a man direita o tambor, sí? Entón, pois vou facelo. Regadeira tradicional. Ben. Isto sí que é unha mangueira das de... non? Mira... Unha mangueira das de regar, das de Ternorte. A mangueira, sí. Unha tuerca. Sí, un racor de mangueira, un casco que atopei nun contenedor así, Pero casco para qué? Para poñer na cabeza? Sí, claro. Entón, isto va na cabeza, entonces xa podes... É o bafle, é o altavoz. Claro. Xa podes facer un pasarrúas con esto para o entroido, ainda que non sexa entroido. Pero aí non tes buracos. No, é todo con os bezos, así. A ver, tipo trompeta, isto outra familia. Esa familia das frautas, esta familia das trompetas. A ver, outra. É fantástico, maravilloso. Pero que máquina. Que ocurrente, que original ese diseño. Claro, porque ti, eu entendo que non hai límites para ti. Non sei se chegaxe xa a probar todas as cousas, todos os obxectos que te vas a topar. Coas verduras é máis difícil. Pero probache o que? Sí. Pero con que probache? No, porque a veces piden... Mira, con os hermanos Torres dixeron, mira, a ver se podes venir ao programa de cociña que facemos, que podes tocar?
toquei un calabacín, pero quería tocar un pemento e non nos saía o son. Pero do calabacín, sí? Sí. Sí. É máis duro, non? O pepino va ben tamén. Que máquina. A ver se podes facer algo co brécol para que valga para algo, polo menos. Sí. Eu cada vez que ves, eu son moi fan da escaleira. Queres que toque? Un pouco de escaleira, sí, porque para mí é o meu favorito. Nunca pode faltar. Porque eu non sei como chegache un día a dicir tú, vou coller unha escaleira e vou tocar. Pois mira, con xente como a vos que anima, venga, que tes máis, que tes máis. Entón, pois mira, non hai narices a... A ver, que ten unha escaleira normal. Sí. Que maravilla. Home, claro, a mí o que máis me impresiona que alguén pode pensar, bueno, pois ten unhas ideas ocurrentes este home, sabelle facer os buratos a unha escaleira e fai que soa escaleira. Pero como tocas, é o que máis nos impresiona. Que hai que tocar un poquinho, senón... No, tocas ben, aparte eu creo que tocas con moito gusto. Grazas. Moi bon gusto para tocar e iso... O que tivese a muller xa cambiaron, vale? É o mismo de sempre. Sí. O que pasa é que en Barcelona teño outra e aquí teño outra. Vale. Sí. Pero na cambiache é original. Non, é a mesma. Está afinada xa. Sí. Claro. Aí tes dúas. Como dúas? Sí, porque tes unha enriba, grazas. Tenes unha enriba, que está en sol, e outra que está na pata. Tocas tanto ese tubo como este. Sí, ese está en falso estido. E cantas tiveches que furar para afinala? Esta é a carta, sí. Vale. Mas a primeira... O sea que tú vas furando, pero non sabes se acertache co furado. É sorpresa. Claro, ensaio e erro. Sí. Sí, señor. Mas canto máis grande é o instrumento, o erro tamén pode ser máis grande. A que acaba de facer Xavier, porque a verdade é que fai un cabeceiro de cama chulo, Agora destes ideas, que aquí en Galicia somos aproveitar todo. Moi ben. Sí, señor. Creo que traes como preparado para facer algún instrumento, non? Sí, quería facer, mira, uno que se pode facer moi rápido, este que con un macarrón destos... Sí. Os macarróns son de dous tipos, o que é recto así e outro que é así, sí? Ah, sí, xa me dou conta. Este... O macarrón e outro lle chaman... Sí, penne. Sí. Sí. O penne é el que é así. Entón, hai que facer un burato no grande, entón o pequeno métese dentro, un dedo aquí e o silbato de pasta, o sea, feito que o que teña pasta, que é moi rápido. Entón, só así. E despois podes comelo. Espérate, que antes de facer o instrumento querían que tocases esta roda, unha cadeira de rodas. É unha cadeira de rodas, non? Sí. Esta era da cadeira das rodas da miña avó. Sí. Entón, bueno, onde a persoa pon a man aquí para autopropulsarse, pois faz buratos, quédache unha frauta redonda. E que pasa se as frautas son redondas? Nada. Non pasa nada. Bueno, nunca escapa ao aire. É máis complicado de meter os dedos, non? Sí, pero, o sea, acústicamente falando... Vas tocar de lado. Sí, así. Vale. A roda. Moi ben. Pero unha cousa, ti cando vas, eu que sei, a India ou a China, claro, todo isto tens que leválo no avión. Sí. E cando che abran a maleta en aduanas ou algo... Bueno, eu imagino que cando ven pasar isto polos rayos X, claro, pensan isto que... Alguna vez chamaronte para abrir? Sí, unha vez en Rumanía chamaronme. A que se dedica usted? Por que é isto? Sí. Entón, primeiro eu decía, son músico, traballo con estas cousas, e facían... Non cho creía. Ao final sempre digo que son payaso, que uso isto, e dice, payaso, que divertido, e usas todo isto para facer música. Sí, máis fácil. Cambias a etiqueta e... E xa estaría. Que tiñas aí outro para facer? Sí. Este... Cun tubo ou que? Sí, mirad, este é o tubo de
da instalación do rego, da instalación nos invernaderos, nos xardíns. De rego por goteo? Sí, claro. Entón, este só así, a ver... E queríamos... Guau, pero é espectacular, Qué bonito, por favor. Qué bonito soa, Que sí. Carai, soa moi bonito, Soa clarinete, mas con clarinete isto non o podes facer. Claro, Non debes. Sería checar. O clarinete é caro, ademais. Claro. Entón, tens un can, estás tocando, tens un can, lanzas o can con clarinete non podes lanzar o clarinete ao can. Entón, quería mostrarvos como fago uno máis pequeno, non de bolsillo. Entón, teño xa buratos fetos. É o tubo de rego igual? Sí, é un anaco de tubo de rego. A boquilla, que é como unha palleta, os que coñecen a gaita, é como unha palleta de punteiro de gaita máis grande, como de fagot. Pero non leva nada dentro, non? Non leva nada. Claro, pero estaba pensando, como clarinete Sí. ou saxofón levarían unha lengüeta, ¿no? De aí que Sí. se xamento madeira. Este non levan. Este sería da familia da caña dobre, que é el fagote, el oboe, as dulzainas... Vale, É xa o entendo. punteiro da gaita tamén. Sí, señor. Entón, isto é machacado con martelo, despois con papel de lija por as dúas caras, ¿sí? Cortado así recto, ¿sí? Entón xa temos a boquilla. Ben. Entón non leva nada dentro. Non leva nada. É soprando. É así. Entón, o que necesitamos é o corpo do instrumento para facer as notas, ¿sí? Entón, como fago? Pois, con a ferramenta, agora veredes, fago os buratos así, Ui, cando sabes cando paras? sí. Entón, Cando doe. porque faltaban 2 buratos, digo, vou facelos na tele. Sí, señor. E xa estaría. Bom, xa tes práctica de saber como ten Sí. que ser o burato, non? E xa tes práctica de saber onde van. E onde Mais van, ou menos sobre a todo, ollo E a distancia... e a distancia, sí. Entón, só así. Bueno, pode sonar así, al revés. Pola volta. Como unha flauta. Pero si tocas así, é como un saxo. Que maravilla. O que había que darche un saxo. A ver que sería capaz de facer con un saxo, porque isto é A impresionante. veces non sei que facer con un saxo porque ten demasiadas notas. Entón, hai tantas opcións que non sei que Aí facer. tes todas as notas tamén ou non? Sí, todas. O sea, teño... Esto vendría a ser un instrumento tradicional, no sentido de que podo tocar moitas cousas, pero non tantas como un instrumento... Convencional, non? Sí. Si non, os fabricantes de instrumentos tiñan que pechar a porta mañá. Busca e captura. Terá demasiadas notas o que tes ti, Xavier, é demasiado talento. No, man. É demasiada paixón polo que faz. Gracias. El, entre outras cousas, actuacións, fai visitas aos colexios, Sí. aos alumnos, Sí. e eu creo que todo rapaz, toda rapaza, de 0 a 150 anos, deberá estar ao teu carón algún día, porque é unha maravilla o que faz. Pois, oxalá que sí. Ogallá. Pois gracias por traer sempre o teu talento aquí ao que anda aí. Un Pois, placer como sempre. cando Un aplauso. querades. Aplauso grande. Que tío,